Apoyamos al primer sector. Cuidamos el entorno. Somos garantía de calidad superior. Lo local tiene nombre. Euskolabel. Gobierno vasco. Euskadi Berria. Lekeitio. Proba puntuable para a Liga Euskolabel. Así está a clasificación. Orio, imparable a fronte, 109 puntos, 7 bandeiras. A última colleitada onte en Santurchi. Pelexa por evitar o descenso. Onte, Chapela volveu a recuperar o posto de play-out despois de asinar a mellor posición de toda a temporada. Foi sexta en Santurchi, superou Ares na clasificación nesta pelexa que teñen os dous equipos galegos por evitar, primeiro obxectivo da temporada, evitar o descenso directo. O 12º baixa de categoría, o 11º aínda terá a mediados do mes de setembro unha segunda opción para permanecer na categoría, que tamén vai a ser un exame duro, pero bueno, polo menos dache aí unha marxe para seguir soñando coa permanencia. Hai 12 puntos de diferenza con relación a Santurchi, 13 con relación a San Xoán e a Lekeitio. Falaba Marcos, con Marcos García comentando a regata, que os equipos da zona baixa, Marcos, están sumando moitos puntos. Unha vez Lekeitio terceira, onte Chapela foi sexta, Ares tamén colleitou quintos e sextos postos, están todos os equipos sumando moitos puntos. Sí, normalmente nunha liga, bueno, nunha liga normal. Non é normal, sí, máis habitual, pois facendo 45 puntos, pois non terías pasando problema, esa barreira, sí. Normalmente non debías ter problema. Está claro que estes tres equipos que están agora xa preto dos 45 puntos, como é San Xoán, Lekeitio e Santurce, non poden estar ainda tranquilos porque quedan moitas regatas. Chapela con 31 está lonxísimo da salvación, non? Imos ver porque hai un condicionante nesta xornada de domingo, algo pouco habitual, e é dous equipos dos tres últimos clasificados están fora de quenda, porque van ir Chapela e Santurchi na quenda número 2. Veremos, porque isto pode ser bueno, positivo ou pode ser moi negativo. Para min, eu se teño que ir na quenda 2, pois non estaría contento. Eu para loitar cos meus rivais quero ir evidentemente vas na segunda quenda porque onde fixeches un moi bo resultado. Se hubieran feito este resultado un domingo, hubiera sido moito mellor, porque hubieran tido o mesmo resultado e a semana seguinte irían na mesma quenda, non? Pero bueno, a norma está así, Chapela o que colleitou onte, pois iso xa non o quita ninguén. Claro, pode ter mala sorte ou boa sorte, dependendo tamén das condicións, se o vento vai a máis, se non, se a corrente pois ten un poquinho máis de incidencia, se non, é máis que se pode quedar descolgado na súa quenda. Dalle a vida que vai Santurce, teóricamente é un rival directo que si quer ir subindo de postos, pois lle ten que intentar gañar, non? Aí vimos a presentación do Clube de Remo de Ares, dous cambios con respecto á xornada do sábado, cambio na posición de Babor 6, entra un veterano experimentado Dani García no lugar de outro canteirán como é Pablo Rodeiro, e na posición de Estribor 2, entra Juan Manuel Sixto no lugar de Álvaro García. O resto, Hugo e o patrón, Adán, Cosme, Adrián Cordero, Eloi, Raúl Nogueras e Dani García por Babor, Álvaro como Proeiro, Loureiro, Sixto, Pedro Carro, Chechu, Andrés Peña e Lucas Otero por Estribor. A ver que tal se adapta Ares por este carreiro número 1, aínda que vimos na categoría feminina como a Orio e a Astillero, sobre todo no longo impar, no primeiro longo, sufriron moito por ese carreiro número 1. Sobre todo en esa primeira parte, non? Sí que é verdade que Astillero ese longo de volta foi un equipo bastante rápido, perdeu moi pouquinho tempo con diferencia ao resto, pero sí que a mí o carreiro non me encanta, non? Este o equipo de San Xoán que é o oitavo clasificado, que está aí bailando entre a segunda e a primeira quenda. San Xoán que mete 4 trocos con respecto a onte, 2 en Babor e 2 en Estribor, e este é Ondarroa que é un equipo claro de segunda quenda e que hoxe vai ir nesta primeira quenda. Tamén mete 4 trocos, 3 por Babor, 1 por Estribor, fai tamén moitos movementos de pezas nesa banda de Estribor. Nun principio situámolo como o favorito nesta primeira quenda, o equipo de Ondarroa.
nun principio, porque son equipos calquera dos 4 pode Sí, gañar. o que pasa é que tamén ten unhas condicións moi parecidas ao seu campo de regatas, non? Entonces eu creo que se desenvolven moi ben nestas condicións e para min tamén é o claro favorito. E non falamos de Lequeitio, que o equipo organizador, o equipo que seguro aquí quere facer un bo resultado. Lequeitio fai nin máis nin menos, é o equipo que máis cambia dende a xornada de sábado para o domingo. Interesante. Mete 6 cambios. O equipo titular podemos dicir que é o de hoxe. Evidentemente, seguro que estaba reservando efectivos para meter nesta xornada aquí diante da súa afección e intentar gañar a quenda. Lequeitio ten ese clarísimo obxectivo. Ondarroa, en principio, por clasificación é o favorito, Sí, é o que por máis potencial en enfrentamentos directos, pois normalmente é o que gañan. e o que todos desexamos é que Ares lle saia unha gran regata. E vamos a ver se Ares consegue sumar moitos puntos e sempre o dicimos, consegue meter algún equipo da segunda quenda no medio, pero para iso o importante é quedar arriba na túa regata. Aí viamos a Hugo, o patronco, que estivemos esta semana na Televisión de Galicia. Vamos a confiar pois en Ares, que é un equipo que en mar, a verdade, Marcos? Sí, se desenvolve un poquinho mellor que, a ver, non é que se desenvolva mellor, se desenvolve mellor nos dous escenarios, pero a nivel de potencial eu creo que perdeu un pouquiño, non? Pois máxima atención a ese carreiro número 1. O semáforo a piques de poñerse en verde. Interese por evitar o descenso e o playoff. Aí temos semáforo en verde. Vamos a desexar o mellor a Ares. Ares se chapela, hoxe chapela na segunda quenda, Ares nesta primeira quenda. Aí temos o plano de Lequeitio, este Ondarroa. Vemos os ritmos altísimos os que salen. Este é o equipo de Ares. Curioso en Lequeitio, onde onte descansou por primeira vez en moito tempo, en moitos anos, o seu patrón, Iñaki Goicoechea. Un clásico. Dentro da xuventude que ten a traiñeira de Lequeitio, a veteranía que aporta o patrón. Aí estamos vendo como de inicio Ares comeza un pouquiño por detrás e xa Sí, estamos mira como se vendo tira. como é clarísima a táctica. Creo que está ben feito. Eu creo que vivo o que pasou na categoría feminina Sí, o que e intenta evitar a toda costa ese carreiro O que número, pasa é que eu Marcos. despois a mitad de longo para diante me iría caendo xa o meu carreiro. Pois xa estamos vendo como eses metros que decide percorrer de máis Sí, Ares. che penalizan de inicio, non? Pero bueno, o que ti dicías, vemos que o carreiro 1 nesa primeira metade de longo non é nada bom. Pois aí está San Xoán, Ondarro e Lequeitio no mesmo segundo. Ares, que foi o único que fixo algún movimento no campo de regatas, tirándose do carreiro 1 descaradamente cara ao carreiro número 2, perdeu nesa manobra, nese movimento, un par de segundiños. Agardemos que isto sexa propicio e que, bueno, isto é moi longo, isto son 4 Sí, aparte- longos e hai que buscar, sobre todo, recuperar no longo de volta. Aparte que eu creo que de metade de carreiro para diante o carreiro mellora moito, non? ¡Reacciona! ¡Reacciona final! Primeiros Teñen que ter a cabeza fría, que saben que se poden ver atrás, pero teñen que seguir loitando e seguir apretando en todo momento, non? Despois no longo de volta aí che dá moitas máis opcións a poder recrutar. Aí estamos vendo Ondarro e San Xoán por diante. Lequeitio prácticamente no mesmo segundo. Repetimos, Ondarroa ao longo da temporada, bueno, a verdade é que foi un equipo moi regular, que tivo un 11º posto en Ciérvena e o 9º de onte, porque polo demais viña de asinar 4 sextos postos seguidos, que é rarísimo facer 4 sextos postos consecutivos. É que é o equipo na clasificación que máis en terra de nadie está, porque está aí Bueno, para eles lonxe dos de arriba e lonxe dos de abaixo. É un grandísimo Sí, posto, sí, sí, que me dera, eu firmaría porque calquer galego estuvera aí, non, en unha zona tranquila onde xa podes pensar en outra parte da temporada, onde non che condiciona un resultado, non che condiciona a clasificación, non che pon nervioso. Date conta que o que están pasando os nosos equipos, iso é tensión desde a primeira regata, non? E ademais van a ter esa presión ata finais do sí. mes de agosto. Evidentemente, unha vez Ondarroa consiga a salvación, pois vaise marcar outros obxectivos e facendo tantos sextos postos
sabe que no corte da Concha ten moitas Ten posibilidades. Vai estar ao límite, pero ten máis opcións que outros equipos. Aparte que podes facer algún ciclo de carga previo á Concha, ao mellor desbotas un par de regatas, pero sí que podes chegar cun pico de forma para ese clasificatorio da Concha, que para eles é importantísima, e nunhas mellores condicións, non? Que o resto. Aí veamos a Lekeitio, que é cabeza de regata, no mesmo segundo que Ondarroa. Lekeitio, que onde foi 11ª en Santurchi. Que pasa? Que o campo de regatas de Santurchi é un campo de regatas que nin moito menos podemos tomar como referencia. Nin o terceiro de Guecho do domingo pasado, nin o 11º de Santurchi na xornada de onte. Hoxe Lekeitio, si neste campo de regatas, quere dar unha boa medida das súas posibilidades. Ares está aguantando ben, eses 2 segundos perdeu nos primeiros 200 metros. Agora mesmo está aguantando ben aí esa cabeza de regata. Ten que aproveitar ahora este último tramo, que é un tramo donde o carreiro xa está por diante de San Xoán. Sí, é bo apretar e despois en popa pois facer o que sabe, non? Intentar coller as máximas ondas posibles e cabeza fría, non? Por diante Lekeitio, a un segundo Ondarroa, a 2 segundos Ares. Agora xa lle caeu un segundiño máis a Ares, pero é Lekeitio que está facendo seguro unha secuencia para sair por diante na Ceaboga. A ver, Lekeitio tamén se non paga este exceso mellor de euforia inicial na casa, que sempre te ves arriba moi rápido e queres dar moi boa impresión, e ao mellor se pode facer un pouquiño longa a regata, non? Este equipo de Lekeitio que meteu con respecto a onte 5 canteiráns. Bueno, quitou a 3 canteiráns, meteu a 5. Vamos, é que Lekeitio, como sempre, está en 11 canteiráns no día de hoxe. Sí, non, 11 de 14 vai a porcentaxe tamén. Sí. Aí temos a Ceaboga de Ondarroa, a Ceaboga de Lekeitio. É o que te dicías, hai que tirar de canteiráns porque os de fora non che queren pasar eses traballos de carretera todos os días, non? 5.06 Lekeitio, 5.08 Ondarroa, 5.10 San Xoán e Ares. 5 minutos e 10 segundos, acaba de asinar Ares. Non foi un mal primeiro longo de Ares, condicionado polo carreiro, pero agora hai que volver moi ben. E para a volta non é tampouco mal carreiro, ten que intentar apretar, non perder distancia cos seus rivales. Agora se puxo San Xoán diante. Son equipos que en popa nos longos de volta, Marcos, veñen moi ben. Vemos Lekeitio que non está dando opción, Lekeitio, 2 segundos sobre Ondarroa, chegaron a 4 segundos na Ceaboga e en apenas 150 metros San Xoán e Ares acaban de perder 3 segundos. Equipos lixeiros, equipos que se moven ás mil maravillas nestas condicións de onda, que a coñecen evidentemente a perfección, e aquí o patrón é moito. É que é o que che iba a dicir, aquí Ondarroa e Lekeitio teñen moitísima ventaxa porque estes campos coñécenos, e este tipo de mar, este tipo de ola é o seu pan de cada día, non? Entonces están como peixe na auga. Pois vamos a ver Ares, que está por diante de San Xoán, pero a ver se non abren unha fenda moi importante tanto Lekeitio como Ondarroa. Bueno, Ares aí estaba collendo unha onda, volvía a poñerse en riba de Ondarroa. Para Ares esa referencia de Lekeitio pois é fantástica, porque é un equipo que está andando moitísimo. Que plano máis bonito agora, esa traiñeira de Lekeitio. O dron nos deixa planos espectaculares, non? Aí é como... Bueno, este é un recurso que están empregando moitísimos equipos agora mesmo para o seu adestramento. Noutros momentos era a cámara que tiña o patrón, pois poñía unha cámara na cabeza. O pola na popa, ou na proa, vas collendo ángulos diferentes. Pero é que o dron che permite coller calquer tipo de ángulo desde unha cercanía tremenda, non? Comeza a distanciarse Ares de San Xoán, xa son 4 segundos. E mira Ondarroa o todo que percorreu, que vai a ter que recuperar despois para facer a virada, eso vai a penalizar. Estamos vendo o vento como, en efecto, a predicción daba que ia a máis e está indo a máis. Na categoría feminina estaba en torno aos 6, 7, 8 kilómetros a hora, primeira quenda masculina, 11, 12 kilómetros a hora. Mira, boa nova que San Xoán se está quedando, vai a ter tamén que percorrer un bocacho de campo para poder virar na súa bolla, e hai Ares que ten que ter en conta eso, que ele vai polo seu carreiro, Lekeitio vai polo seu carreiro, e Ondarroa vai polo carreiro número 3. O sea, que eu creo que aí, se aguanta esa diferencia, a chegar a liña de, o sea, a chegar ás bollas, vais a botar en riba, non? Bueno, vai a ritmo. Bueno, isto xa parece un pouco, estaban riba dunha onda e estaban buscando impulsar a traiñeira. É que Lekeitio está volvendo, pero de película, Está voando Lekeitio, que xa lle
mete 8 segundos a Ares. Agora mesmo Ares por diante de Ondarroa. É o que te dicías, Marcos, a 500 metros é cando Ondarroa ten que comezar a cambiar o rumbo. Aí o moverte polo campo é o que ten, que non é a distancia máis curta, non? Vamos a ver se isto aproveita Ares. Aí o vemos como estaba en riba dunha onda para chegar por diante de Ondarroa en Ceaboga. Pero me parece exagerado o cacho que lle está metendo o Lekeitio a todos os rivales, Bueno, despois faremos está volvendo, pero o sumatorio de tempos neste segundo longo e a ver, incluso da segunda quenda, quen consegue facer un mellor segundo longo que Lekeitio. É que o está facendo moi ben, Estánlle caendo segundos aos seus rivais. Mira, que vai collendo, o barco leva velocidade, vai encadenando unha onda noutra, e a medida que van pasando os segundos lle vai aumentando distancia. Este equipo de Lekeitio cun galego, con Diego Otero, que onte ia na sexta, hoxe vai na terceira de babor. Seguro que para ele unha gran aprendizaxe. Canteirán de Bueu, ascendeu con Bueu a Liga Euskolabel, e co descenso de Bueu, pois alguén en Lekeitio puxo os ollos nel, e non é raro que un galego reme nun equipo como Lekeitio, pero xa cando faz 2 temporadas quere dicir que teñen moita confianza en Si tes ti. que buscar a alguén que se esforce e que se sacrifique, ten que ser galego. Entonces aí, pola carretera, pois o perfil idóneo é un galego. Mira, 13 segundos de Lekeitio sobre Ares. Está voando, Bueno, Lekeitio sabe que o vento pode ir a máis, e que hoxe pode meter moitas traiñeiras, ou pode facer un moi bo posto. Pode pescar moito, ainda por riba na casa. Vamos a ver o tempo que fai en Ceaboga Lekeitio. Xa dicíamos que onte reservara titulares. Este é o equipo A de Lekeitio e está o demostrando. 9.54. 9.54. Ainda as outras están lonxísimos da virada, e xa Lekeitio está encamiñando hacia outra baliza, non? Ares, segunda. Vamos a ver o tempo de Ares, de 0.6. De 0.6 o tempo de Ares, o tempo de Ondarroa de 0.7. Sale aberto para o carreiro 2, ben feito. Vale que ten que apretar, porque senón agora Ondarroa se vai a volver a botar en riba, non? San Xoán, 10 minutos e 11 segundos, 5 peor que Ares. Comeza agora un longo moi importante para Ares, pero vamos a facer os tempos deste longo. Lekeitio fixo 4 minutos e 48 segundos. 4 minutos e 48 no longo de volta. San Xoán, por exemplo, fixo 5.01 e Ares fixo 4 minutos e 56 segundos. Meteulle 8 segundos. 8 segundos a Ares. Ondarroa fixo 4.59. 11 segundos a Ondarroa. É unha barbaridade. Sí, a verdade é que o longo de volta foi espectacular. Non sei se volverá a repetir. Mira, Ares agora xa está indo demasiado. Xa se está botando cara ao carreiro número 3. Para mí é un pouco demasiado. Bueno, xa Ondarroa vai por diante deles. Aí perdeu un par de segundiños Ares nesta manobra, pero non lle foi mal de todo no primeiro longo. Pero botouse un pouquinho menos, non chegou a invadir o outro carreiro. Vai no límite. Aí estamos vendo a cantidade de metros que acaba de facer Ares. Agardemos que sexa proveitoso en termos clasificatorios, porque gañarlle a pelexa a Ondarroa pode ser moi importante. Estamos vendo a traiñeira de Ares. Sí, sobre todo para intentar meter ao mellor despois equipos polo medio, non? Ten que ter equipos por atrás para, se hai alguén que quede descolgado, pois sacarlle a maior cantidade de puntos posibles. No mesmo segundo, Ares e Ondarroa por diante Lekeitio. Lekeitio que seguro vai a xestionar neste terceiro longo e vai intentar volver a facer un cuarto longo do nivel do que fixo o segundo, que repetimos, a ver quen consegue estar nun segundo ou nun cuarto longo por debaixo dos 4.45. Non vai ser fácil, Home, eu sei de equipos que poden estar, pero aparte que se aumenta o vento, pois sí que, bueno, lle pode axudar un pouquinho nese último longo. Lle prexudican nos longos impares, pero lle vai a favorecer un pouquinho nos pares. Aí temos ese ritmo calmo de Ondarroa, que está perdendo 2 segundos con Ares. Ondarroa polo carreiro número 4. Diferenza que vai a ter Ondarroa é que no último longo pode entrar ou pode moverse no campo de regatas como queira. Sí. Non sei se isto é un prexuicio para Ares nese último longo, Marcos. Estamos vendo que Lekeitio polo carreiro 2 voou. Entonces, Ares, con botarse un pouquiño hacia o carreiro de Lekeitio, e despois ten ainda no último tramo ten esa opción de botarse ao carreiro 0, pero non creo, porque vemos que todos os equipos están entrando polo 2. O Honda marca un pouquiño mellor aí.
Aí estamos vendo Lequeitio. Está mantendo eses 13 segundos. San Xoán fora da pelexa, Ondarro e Ares loitando por un posto. E está a cousa nun segundiño. Estamos vendo ese plano de Lequeitio, sobre todo moita xuventude dentro desa traiñeira. Sí, a xuventude que ten é que che pode dar regatas espectaculares, non? Esa inconsciencia, depois ese aliciente que che dá remar na casa, porque ao fin e ao cabo, cando estás aí na zona de virada, pois todo o mundo aí pois, animando e vitoriando a eles, pois che dá, non sei, che pon esa pel de galiña que che fai que te olvides do cansanzo polo menos durante un tempo, non? Este equipo que cumpre a 8ª temporada consecutiva na Liga ACT, xa cando faz 8 temporadas consecutivas xa podemos falar dun clásico, que cada temporada foi mellorando o resultado da anterior, comezou aí salvándose con moitos problemas. Leva 8 temporadas, pero é un club fundador da Liga ACT, un dos 12 clubs que fundaron esta liga, non? E que o ano pasado conseguiu algo que buscou durante máis de 20 anos, que era meterse nunha finalísima da Bandeira da Concha. Estuvo aí pretiño varias veces, pero se demostra perfectamente o difícil que é meterse. Sí. Seguro que o ano pasado valoraron moito en Lequeitio esa clasificación para a Bandeira da Concha, despois ocuparon a última posición, pero o importante para un club e para este proxecto era entrar. Este ano cambian de adestrador, o Ser Saldai, que fixo un traballo absolutamente fantástico, pero o seu adestrador foi o único cambio que houve en toda a Liga con respecto ao ano pasado. Foi o adestrador que os ascendeu, que fixo que Lequeitio que os contrastou nesta Liga e que os asentou nun nivel de non pasar apuros, porque ao fin e ao cabo leva tempo estando aí nunha zona cómoda e che dá opción a ir asentándote na Liga, non? Vamos a ver o tempo que fai Lequeitio neste terceiro longo, buscando esa última pasada e a ver a referencia de Ares con Ondarroa. Aí vemos Ares Carreiro 1, Ondarroa Carreiro 4. San Xoán nun principio non vai a ter posibilidade, tampouco van a ter posibilidade de botarlle man a Lequeitio, que fai 15 minutos e 27 segundos. 15-27, o tempo que acaba de marcar Lequeitio. Un par de segundiños diante. Vamos a ver o tempo que fai Ares. Importantísima esta ceaboga. 15 minutos e 41 segundos. 15-41, tempo de Ares. Entrou Ondarroa 15 minutos e 44 segundos. Aí hai 3 segundos de marxe. Entra agora San Xoán, 15 minutos e 51 segundos. Ten Ares 10 segundos con San Xoán, 3 segundos con Ondarroa. Pero é importante que Ares dé o máximo posible, porque seguramente da segunda quenda haxe equipos que podan andar moi pretiño deses tempos e para non condicionarse moito, non? Mira como Lequeitio outra vez comeza o longo de volta e outra vez volve a voar. Aí temos o plano de Ares. E vai Ares collendo. A ver cal é a trayectoria que busca Hugo. Eu creo que vai ser copiar o que leva adiante. Copiar a Lequeitio porque é o mellor, non? Aí estamos Ares mantendo eses 3 segundos con Ondarroa. Vai a ser unha pelexa durísima e agónica ata o final. Por diante, Lequeitio, que volve a voar neste longo de volta. Mira, virou con 14, xa está en 18. É que pasou igual que no segundo longo. Está collendo en 200 metros e meteu 4 segundos. Tremendo este equipo de Lequeitio. Como se desenvolve, bueno, ese é o campo de regatas, coñéceo, reservou moitos remeiros do sábado para o domingo, pero é que meter 19 segundos nesta quenda a equipos como Ondarroa e San Xoán, que en teoría son da segunda quenda, é un auténtico mundo. Estamos vendo Ondarroa xa por dentro de San Xoán, fíxate. Sí. Que cousas ten o remo. San Xoán polo carreiro 3 e Ondarroa polo 4, sin embargo, pois vemos aí que Ondarroa vai para botarse en riba de Ares. A ver se nos ofrecen pois esa trayectoria. Onde está Ares no campo de regatas e onde está o equipo de Ondarroa. Igual Ondarroa botándose demasiado cedo, tirándose demasiado cedo cara ao carreiro 1 e 2. Vai a intentar aproveitar ese tramo para botarse en riba de Ares. E despois que sexa un man a man. Están pegados, están en tempo e en distancia. Aí temos a Xuiz de Mar. A Xuiz de Mar en riba de Ondarroa e Ares.
e a ver cal ten que mudar a súa trayectoria. Está Ares polo seu No, carreiro. Ares vai levar o Ondarro ao límite do carreiro, que está ben feito por parte de Hugo, para evitar que poda seguir prosperando, non? Pasa que Ondarroa xa lle está metendo 3 segundos a Ares. Sí, a verdade Desde que- logo, esa manobra de Ondarroa, lembren, ia polo carreiro número 4 e botouse, pero descaradamente, dende o inicio cara ese carreiro número 2. Tes esa opción de meterlle máis popo ao mar e que che empurre un pouquiño máis forte, non? Entonces eles foi virar, xogaron esa carta, se botaron rapidamente en riba dese carreiro número 2 e agora veñen por detrás da estela de Lekeitio. Vamos a ver se Ares consegue outra vez volverse a meter na pelexa, porque está perdendo segundinho a segundinho con Ondarroa. Aí teñen o plano de Ondarroa, disparada Lekeitio. Ares xa non está volvendo ben porque se está botando en riba San Xoán tamén. Está, bueno, de momento 7 segundos. No, pero refiérome a botarse en riba que está volvendo mellor San Xoán que eles. Leváballe 10 segundos na virada e agora mesmo son 7. Sí, sí. Entonces, por eso te digo que non está volvendo como volveu no segundo longo. Vamos a ver. Non sei se foi o nerviosismo de que Ondarroa se botara a carón deles. Pois aí temos Ondarroa que está manexando 5 ou 6 segundos de marxe con Ares, cando foron dous equipos que estiveron moi parellos ao longo de toda a regata e incluso a virada de Ares foi 3 segundos mellor que a de Ondarroa. E que en 1000 metros Ares perdeu 10 segundos. Bueno, a ver se ten un bo sprinte final Ares, colle un par de ondiñas e consegue botarse en riba de E Ondarroa. coller velocidade, unha vez que colles velocidade, pois as ondas xa as vas aproveitando mellor. ¿No? Ondarroa está volvendo moi ben. Sí. Ondarroa está volvendo moi ben. Nada que ver co que fixo no segundo longo. Pois aí temos a Lekeitio que vai a gañar con gran autoridade e ollo, cun gran tempo esta primeira quenda. Fíxense vostedes ese plano de Lekeitio e Ondarroa. E a onda, eu creo que incluso a onda foi aumentando, conforme... Sí, o que pasa tamén a vemos agora máis así, esses planos de frente e ves un poquinho máis a altura, non? Aí temos Lekeitio, paseo triunfal diante da súa afección, unha regata sensacional a de Lekeitio, que vai a facer tal e como está o campo de regatas. Un bo tempo, un moi bo tempo, estes 20 minutos e 19 segundos. 20 minutos e 19 segundos para Lekeitio. E Ares que lle quedou foi moi pesado este último longo. O tempo de Ondarroa que vai a ser segunda entrando polo carreiro de Ares. Tempo de Ondarroa 20 minutos e 37 segundos. Tempo de Ares 20 minutos e 41 segundos. 20-41 para Ares. E agora vai aparecer en plano San Xoán, que se deixou ir un pouco no treito final, e San Xoán que vai a facer 20 minutos e 54 segundos. 20-54 para San Xoán. Ares, ao final, non puido aguantar nesa pelexa con Ondarroa. 35 segundos e meteu Lekeitio San Xoán, que a priori é un equipo que durante parte da temporada estuvo por riba deles. Vaya tempazo que acaba de facer Lekeitio, dende logo poñéndole as cousas moi difíciles a todos os equipos, repito, Sí. a todos os equipos da segunda quenda. Facemos pausa, volvemos de contado con esa segunda quenda na que ollo vai a estar o equipo de Chapela Wofco. Tempos oficiais, primeira quenda, bandeira de Lekeitio, 20-18, tempazo que fixo Leki Charra, a 18 segundos Ondarroa, a 22 Ares, a 35 segundos San Xoán, que para ser equipos da mesma quenda, moito ollo, co tempo que acaba de facer Leki Charra, Marcos, porque pode meter a 1, 2, 3 equipos polo medio de outras quendas. Incluso se o vento vai a máis. as condicións van a peor, pode meter da quenda de honra, Ben é certo que a marea pode prexudicar un pouquiño os da primeira quenda. A marea pode prexudicar porque estamos a 45 minutos da marea parada. do cambio de marea, non? Entonces, bueno, eu creo que o vento pode ser importante, o mal é que non está facendo unha presencia notable, non? Estamos vendo Aumentou un pouquiño. que o anemómetro marcaba un pouquiño, pero tampouco non é que se reflexe moito nas condicións do mar, non? E para Ares, que fixo un gran segundo longo,
Longo, que estaba metido aí na pelexa con Ondarroa, pero no último longo virou unha terceira ceaboga, 3 segundos mellor que Ondarroa, e acabou na liña de meta pois 4 segundos peor, perdeu aí 7 segundos preciosos nese último longo. Ondarroa xogou as súas cartas e na máis virar, pois se botou descaradamente hacia eses carreiros de terra e se botou aí, métese Popo ao mar, é un pouquiño máis rápido, se botou rapidamente en riba de Ares se puxo un pouquiño nervioso perdeu esa atención, esa concentración que tiña e ao final pois, o patrón de Ondarroa conseguiu o que quería, non? Que era botarse en riba de Ares, desestabilizar un pouquiño Ares e poñerse por diante, non? Bueno, vimos ver o que pasa nesta segunda quenda, na que vai estar Hondarribia no carreiro 1, Donostiarra no carreiro 2, Chapela no carreiro 3 e Santurchi no carreiro 4. Chapela e Santurchi, equipos habituais da primeira quenda. Hondarribia e Donostiarra, dous equipos que apuntan a quenda de honra e que buscan a través dunha sorpresa, dun cambio de vento, que buscan algunha bandeira. Sí. Dous equipos moi favoritos, Hondarribia e Donostiarra, e despois Chapela e Santurchi, veremos se saen beneficiados ou prexudicados de ir fora de quenda. Si, a priori o que vamos a ver vai a ser dous grupos, non? A priori. E aí estamos vendo ese ritmo de Padas, moi interesante este gráfico que non habíamos... É de Lekeitio. Este o de Lekeitio no segundo longo, digámoslo así, esos picos de... É o momento no que chega a onda. Sí, eso é cando vas a onda, non? Cando vas a onda, pois aceleras un pouquiño ese ritmo, cando estás no fondón, pois dalle un pouquiño máis de tranquilidade. Non é, o gráfico vese moi grande, tampouco non é que haxa unha diferencia de paradas desorbitada, non? E, bueno, pero chama a atención como normalmente sodes moito máis constantes. Sí, é un gráfico máis plano e aquí hai picos de ritmo, non? Aí vese como é a diferenza de aí, sobre todo se nos puxeran o primeiro ou terceiro longo, aí sería prácticamente unha liña recta, bueno, máis igual. Sen contar no primeiro ese inicio, que sempre esa champa inicial para darlle velocidade ao bote. Aí sí que subiría moitísimo o gráfico, porque saliron a maioría deles preto das 50 paladas. E despois tamén ao final buscas subir un pouco. Pero nunca subes tanto, porque as primeiras paladas para arrancar o bote son cortiñas, non? Entón, as cortiñas, pois a cadencia é moito máis alta. Aí temos o equipo de Hondarribia, que vai ir por ese carreiro número 1, xa o vimos na categoría feminina con Ares, como é un carreiro que hoxe non é nada ou non está resultando nada propicio. Equipo de Hondarribia, 4 cambios, 2 por Babor, Julen Martínez e Irigaray, 2 por Estribor, Campandegui e Colas. E sempre nos chama a atención esa media de idade que ten o 13 titular de Hondarribia. Se quitamos a Joseba Munarriz, que é un pouco que desestabiliza esa media de idade, nos outros 13, 24,7 anos. Que Hondarribia para rato, 24,7 anos. Equipo de Donostiarra, 2 modificacións en Babor, Lara e Leibar, unha en Estribor, Urtubía. Entra Urtubía como marca de Estribor, co cal Javi Sayans pasa a súa posición habitual, que na terceira. Tamén hai outro galego, Luis González. Equipo de Chapela, non nos amosaron de momento a presentación de Chapela. Toca Estribor. Vamos a ver o semáforo que se quedou aí en vermello. Ahí estamos. Agardando porque se poña en verde, pero tiña que poñerse máis rápido. Aí temos a saída, xusto a Chapela coincidiulle cunha onda bastante alta. Bueno, agardemos que non perda aí un ou 2 segundos. Equipo de Chapela, Sergio repite como patrón, Anxo, Zunzunegui, David González, Alexandre, Josh, David Ponte, por Babor, Gonzalo Moure como pica, e por Estribor Rubén Iglesias, Eloi, Óscar Martínez, Jacobo Lusquiños, Castelao e Aarón Alonso. 4 cambios, é algo habitual en Chapela, 3, 4, 5 cambios de sábado para o domingo. Si, o que ten de boa é que o que falábamos antes, non? Aí vai haber 2 bloques, pois os rivais directos van en carreiros contiguos, vai Chapela e Santurce pola 3 e pola 4, e vai Donostiarra e Hondarribia pola 1 e pola 2, non? Entonces aí non hai esas diferencias que podía haber se fose Chapela e Santurce un pola 4 e outro pola 1.
Aí estamos vendo Para a pelexa. Santurchi, 3 trocos dentro da traiñeira e un como o patrón. Regatas de mar, adoita apostar por Asier Arego, por un pouco máis de veteranía, e despois entra no equipo Pero Alcorta e Menchaca en babor e Alexander Esteban, que onte descansou por primeira vez na temporada, por estribor. Onte quixo sacar un equipo cheo de canteira, o tope de canteiráns desta temporada, o equipo de Santurchi, 8. E vemos que Chapela se perde 5 segundos, nada máis iniciar a regata, eso non é unha boa nova. Tampouco hai que perder os papéis, porque hai dous equipos que son Donostiarra e Hondarribia, que son moi superiores a ti. A túa pelexa, a pelexa Sí, de Chapela con Santurce, pero e con Santurchi. Ten que intentar non perder contacto, porque ao fin e ao cabo, pois, mira o que lle pasou a San Xoán, que se veu un pouquinho abaixo, perdeu ese contacto visual e despois, pois, quedouse tirado, non? Chapela que ven de facer o mellor resultado da temporada. Ese sexto en Santurchi, conseguir en Ciérvena ser sétima clasificada. En Guecho, novena. E nas outras regatas, sempre estivo por riba do 10º posto. Aí temos a Hondarribia a un segundo de Donostiarra. Pero hoxe Hondarribia tamén ten que xogar o igual como Lequeitio as súas bazas no longo de volta, que é un equipo que volve dun xeito espectacular. Este é o plano de Donostiarra. Seguramente o primeiro e o terceiro longo sexan no cronómetro para Donostiarra, que evidentemente nesta segunda quenda é o equipo con máis poderío, con máis vatios. Sí, a priori é o equipo con máis potencial, porque ao fin e ao cabo é con remeiros máis contrastados, porque Hondarribia, recordemos que é un equipo cunha canteira moi noviña e a priori con remeiros con pouca experiencia, pero bueno, están demostrando que teñen un grandísimo nivel e se pode esperar calquer cousa deles, non? Volve a repetir 10 canteiráns, un propio e 3 non propios. Ese é o balance do equipo de Hondarribia, que a nada que... Vamos a ver tempos, a comparativa de tempos. Sí, Lequeitio a 2 de Donostiarra. E ollo Lequeitio que fixe un segundo longo de 4.48. Sí. Ollo ese tempo de Lequeitio, xa decías ti, Marcos, que eses 20.19 é un tempo para acabar moi arriba. A boa referencia vamos a ver na Vidade de Terra, que eu creo que vai estar bastante máis axustada. Vamos a ver Donostiarra e Hondarribia nun segundo, Chapela a 4 de Santurchi. Chapela xa dicíamos que na saída, eu creo que xa saiu aí en riba da onda, xa comezaron a regata a contrapé. Moitas veces che descoloca eso, non? Que a primeira palada está o barco costa arriba, che fai moi dura e che pode descolocar algún remeiro. E despois ten isto que nunca lle aconteceu ao longo de toda a temporada, que ir fora da primeira quenda. Aquí vai con dous xigantes como son Donostiarra e Hondarribia, e o que ten é que aguantar o ritmo de Santurchi. Outra vez comparativa de tempos, Donostiarra e Hondarribia estarían marcando o mellor. Pero repetimos, Lequeitio fixo un gran segundo longo. É que o primer longo, Lequeitio non é que fixera, foi un longo moi discreto, onde se saleu bastante foi no segundo. Vemos como Hondarribia busca facer algo diferente o que fixo Ares. Ares tirouse cara ao carreiro número 2. Ele mantén un poquinho máis o carreiro. Hondarribia mantén o carreiro. Tamén é verdade que agora, a medida que se vai chegando esa pleamar, a incidencia da corrente vai mermando un pouquinho, non? Pois a ver quen fai a Ceaboga por diante, parece que vai a ser Donostiarra, pero ollo que poida facer Hondarribia no longo de volta. Xa vemos como a fenda cos outros dous equipos comeza a ser importante. Pero, bueno, o bo para Chapela é que non se lle está indo Santurchi. Está aí nesa marxe de 4 segundos, evidentemente son segundos, pero aquí hai un longo de volta no que se poden recuperar. No longo de volta facilmente os podes recuperar, ou perder, ese é o problema, non? Tens que ter unha dinámica positiva. Tempo de Donostiarra, 5.05. Non é moito mellor o tempo que o da primeira quenda, só un segundo. Hondarribia fixo a Ceaboga con 5.06. Entrou con 5 minutos e 13 segundos de Santurchi e agora entra con 5 minutos e 20 segundos o equipo de Chapela, que ocupa a última posición. Santurchi e Chapela penúltimo e últimos clasificados. Ten que procurar aí coller algunha ondiña rápido para que non se escape Santurchi. Ora xa son 6 segundiños, 2 barcos. Pois o que colleitou, xa dicías ti, Marcos, que ir fora de quenda moitas veces ten estes perigos. Sí, e agora mesmo ¿no? Chapela é a última clasificada e ademais con bastante diferenza.
Vamos a ver se se adapta ben a este cambio total na forma de remar. Sí, a ver, ahora mismo o importante é coller unha ondiña, o que fixo Lekeitio, non? Colleu unha ondiña, colleu velocidade do barco e despois unha vez que o barco ten velocidade manter esa inercia. vai encadenando, con esa inercia vai encadenando unha onda noutra, non? A ver se se pode botar en riba de Santurchi, cando menos gañar ou pelexar nese duelo particular. Aí estamos vendo Ares, Santurchi e San Xoán estarían case que no mesmo tempo, Chapela un pouco Pouquiño para descolgada. atrás, pero bueno, ten marcha ainda para recuperar. Importante intentarse botar en riba de Santurchi para poder ir loitando man a man con eles, non? O Lekeitio no carreiro 2 está tamén marcando mellor tempo Donostiarra por ese carreiro número 2. Aí temos a Arcaiz Díaz, o patrón tamén mítico da traiñeira de Donostiarra. Pero bueno, estálle mantendo de momento os 4 segundos de vantaxe sobre Hondarribia. E aí tamén Santurchi e Chapela a 4 segundiños. Ten que intentar, xa estuveron a 6, ten que intentar botarse un poquinho máis en riba para ter contacto visual con eles e loitar de man a man, non? Está andando moi ben Donostiarra, que bueno, é moi difícil meterlle man as traiñeiras da quenda de honra, pero xa quedou demostrado este ano e os anos anteriores que se gañas a segunda quenda, tes posibilidades de levar unha El Lekeitio bandeira. agora mesmo estaría diante de Hondarribia. Sí, estaría a 2 segundos de Donostiarra, pero estaría 2-3 mellor que Hondarribia. Está volvendo tamén moi ben Donostiarra. Está aproveitando moitas ondas. Mira, agora esa onda que vai a impulsar a Donostiarra, tentando meter outro segundiño máis sobre Hondarribia. Segue Santurchi e Chapela movéndose nos 3-4 segundos. Agora Chapela poñéndose Anda aí bailando 3-4. no que se poñía a 3 segundos. Bueno, tamén hai que confiar, Chapela é un equipo que... Mira, aquí Lekeitio xa estaría mellorando os tempos da Donostiarra. Os tempos quedaron aí marcados e hai que melloralos, non é fácil. Xa deste Marcos que a ver quen é capaz de facer 4.48. menos de 4.48 Ese é un longo no de segundo volta dun longo. mar bo, E ainda lle quedan 500 metros a estas traiñeiras. E repetimos, o tempo de Lekeitio no segundo longo foi absolutamente espectacular. Foi un pouco máis discreto no último. Veremos a ver Donostiarra. 4.52, tampouco estivo nada mal. Son 4 segundiños, que é bastante. No último longo no que Hondarroa fixo 4.53. Outra vez a comparación de tempos. Ares sería a estas alturas o cuarto mellor tempo, a só un segundo de Hondarribia. Hondarribia estaría a 10 de Lekeitio. Sí, Ollo que está aí bailando ahora. Bueno, isto danos unha idea do grandísimo segundo longo que fixo Lekeitio. Vamos, é que Lekeitio pode dar un salto moi importante na clasificación xeral porque bueno, pode, dende logo a San Xoán vai no a superar e con moito. E o que pasa é que é un rival directo dos nosos equipos e que a regata de hoxe xa vai ser outro equipo inalcanzable. Parte que ten unha dinámica positiva, empezou moi ben, sigue moi ben e parece que vai máis. Aí estamos vendo como Chapela se poñía a outra vez a 3 segundos de Santurchi. Estánse movendo neses 3-4 segundos e onde está bailando a diferenza. Céntrase a realización evidentemente en Donostiarra e Hondarribia, pero aquí Lekeitio vai a facer o mellor tempo no segundo longo. Por moito, por moito. E Ares máis ou menos nos tempos de Hondarribia. O tempo de Lekeitio foi 9.54. 9.54. Xa están agora mesmo por riba deses 9.54. Entra Donostiarra, 9 minutos e 59 segundos. 5 segundiños. 9.59 Donostiarra. Entrou 10.03 Hondarribia. E vamos a ver a canto entra Chapela de Santurchi. Aí hai unha traiñeira. Aí está Santurchi, 10.15. Sí, a Chapela costando un pouquiño virar, aí niño traballou ben a pica. 10.15 Santurchi, 10.17 Chapela. Na comparativa de tempos, Santurchi e Chapela ocupando os dous últimos postos. E Donostiarra está a 5 segundos de Lekeitio. Pois vamos, a Donostiarra vexolle moi difícil para rebaixar o tempo que fixo Lekeitio. Bueno, Lekeitio
afloxou un pouquiño, ao mellor o terceiro de Donostiarra pode ser máis forte, e o pouquiño que afloxou no último, a ver como o Pinganillo seguramente lle vai estar botando fume. Queren saber, Lequeitio fixo 4:48 neste longo. Canto fixo Donostiarra? 4 minutos e 4:54. 4 minutos, son 6 segundos de diferenza neste longo. Sí, sí. Que non é malo tempo de Donostiarra. No, pero nada, é un tempo parello de Ondarroa, non? Ondarribia, por exemplo, 5:57. O tempo de Chapela neste longo, 5:59. 5:59, que foi o mesmo que fixo Ondarroa. 5 non 4. Perdón, 4:59. Bueno, pois aí estiveron os tempos neste segundo longo. Agora, evidentemente, as diferenzas van a estar moito máis estabilizadas no terceiro longo, e a ver a canto chega Donostiarra, canto se lle aproxima a Lequeitio neste terceiro longo. Seguramente no grafismo vai estar continuamente con esa diferencia, porque é morboso ver que un Lequeitio de primeira quenda está diante de todo unha Donostiarra de segunda, non? Aí temos como Donostiarra impón os seus vatios Xe é o normal. e o seu potencial xa se pon a un segundo, pero se Donostiarra, mira, aí estamos vendo, o vento baixou un pouquiño, mira Santurce por onde vai, O vento baixou un pouquiño. Carreiro 5. Agora están escapando todas as traiñeiras dese Carreiro 1. E a ver, Chapela, a 3 segundos. Como ves esa pelexa, Marcos? É que a vexo moi estable durante, levamos un longo e medio que nos está movendo, non? Eu creo que Chapela ten esa capacidade de poder dar un arreón no último longo, pero ten que estar moi pretiño para que poda ser efectivo. Agora pode mesmo haber moita diferencia. Chapela nos tempos ocuparía o último posto. Bueno, e este resultado permitiríalle a Ares achegarse, recuperar. Non tanto como perdeu onte, pero sí volver a meterse na loita por evitar o descenso directo. Deixar a loita totalmente aberta. Sí, sí. Eu penso que vai estar aberta hasta a última regata, non? E aquí, pues pode ser en Galicia, onde se decidan esas últimas prazas. Esa dobre xornada Ares-Cabo, coa que vai a rematar esa pelexa para os 4 últimos clasificados. Outra vez víamos a comparativa de tempos. Aquí Donostiarra está ya recuperando segundos a Lequeitio, pero necesita recuperarlle. Fixo Donostiarra 4:54, Lequeitio no último longo fixo 4:52. Todos longos mellor que ese 4:54. Sí, sí. Vamos a ver. Pero xa lle leva 2 segundiños, segundos. ten marcha ainda quedan 300 ou 400 metros, bueno, e pode meter ainda outro par de segundiños máis, non? Aí estamos vendo como Donostiarra ten 6 segundos sobre Hondarribia. Ares, na comparativa de tempos, sería a cuarta clasificada. Lembremos que despois no último longo Ondarroa superou a Ares, co cal moveríase nun quinto posto. E vemos como manteñen os 3 segundos. Santurce e Chapela van calcaos, están facendo o mesmo tempo. Bueno, eu creo que Chapela aquí aguantar e fialo todo para ese último longo. Sí, onde pode modificar a táctica de Santurchi. Con esa diferencia pode aguantar a Santurchi no seu carreiro, obligar a que non poda caerse a eses carreiros de terra, non? Agora Santurchi percorreu bastantes metros para irse cara a un hipotético carreiro 5. Agora tamén ten que recuperar e a ver se perde por aí tamén algún segundiño. Aí Chapela ten que ter claro, non pode haber máis ventaxa de 3 segundos para evitar que Santurchi, que seguramente vai haber lío, a ver se non hai lío. Dende logo, a tendencia de Santurchi vai depender moito do que faga ou do que lle marque Zunzunegui o seu patrón. Nese último longo, se aguantarse no carreiro número 3 ou deixarse ir con esa inercia. Aguantarse ao mellor non, porque tampouco lle prejudica bastante a eles, pero sí que evitar que Santurchi poda facer, por exemplo, o que fixo Ondarroa, non? Foi botarse moi rápido a eses carreiros de terra e poder sacarlle ventaxa, non? Vemos como vai a marcar Donostiarra o mellor tempo na Ceaboga, vai a facer aproximadamente 15:23, 15:24. Fixo Lequeitio 15 minutos e 27 segundos. Vai andar a cousa xusta, seguro. A ver o tempo que fai Donostiarra, 21, 22, 23, 24, pois 15:25. 15 minutos e 25 segundos. Hondarribia xa ten máis complicado. Hondarribia, 15:32. Importantísima esta referencia para Chapela, para evitar esa última posición.
Aquí a última era San Xoán con 15.51. Santurchi. A ver o tempo de Santurchi. 15 minutos e 50 segundos. 15.50 para Santurchi, 15.54 para Chapela. Mira, Santurchi xa como se bota descaradamente a eses carreiros de terra. E a ver o que fai agora Chapela. Chapela igual. Chapela Xa non pechou a virada xa sí. para... Bueno, pois vai a centrarse máis no seu que... Mira, Lekeitio agora mesmo, que na máis outra dous. traíña. Pero vamos a ver como se disputa nun último longo virtual, a ver como Evidentemente, se disputa o Lekeitio de Donostiarra. o cuarto longo de Lekeitio non foi tan bo como o segundo. Sí, pero foi mellor que o segundo de Donostiarra. Sí. E agora mesmo a diferenza está neses 2 segundos. Vamos a ver o que é capaz de facer Donostiarra. Donostiarra que xa se está aí no límite entre o carreiro 2 e 1. E agora xa Chapela perde 5 segundos con respecto a Santurce. Xa le Son cae Malanova. outro segundo máis a Chapela. Aí tiñamos esperanzas de que Chapela puidese na saída do último longo de estar na altura de Santurchi, pero xa 6 segundos nun último longo as posibilidades minguan e moito. Aí temos comparativa de tempos, Lekeitio no mesmo segundo que Donostiarra. Lekeitio no mesmo segundo que Donostiarra. Vai a botar lumes e pinganillo, lle van a estar apretando hasta a última palada, Ares aquí mantén a cuarta posición. Despois, aquí máis ou menos foi onde Ondarroa se puxo Sí. a súa altura. Sí, Pero Ares vai a garantir aí puntos, Sí, vai a deixar por detrás polo menos a Santurce bueno, aparte dos que deixou na súa tanda, a Santurce e a Chapela. Ares estaría sumando 4 puntos, tería 31. Chapela estaría sumando un punto, tería 32. Quedarían Habría aí só a un punto de diferenza. Un punto de diferenza. E unha vez remate esta xornada, só van a quedar 8 para o final da Liga. 8, xa estamos no mes de agosto, 8 vanse nun O suspiro. que pasa é que eles van a estar pugnando sempre por uns puntos moi parellos, non? Aí temos o plano da Donostiarra. A 7 segundos Ondarribia está gañando a súa quenda Donostiarra, pero a pelexa de Donostiarra contra o non reloxo. é con Ondarribia, é contra o que está facendo Lekeitio. Agora vai un pouquiño peor Lekeitio. Un Están segundo. volvendo ben. Aí temos Donostiarra que terá como obxectivo facer neste longo de volta 4.50, polo menos igualar os 4.52 que fixo Van Lekeitio. arreando a tope, Van aí, vanos apretando. Está claro que o potencial que ten Donostiarra é altísimo, non? Xa se lle foi a Chapela. Bueno, mágoa tamén de estar nesta segunda quenda que perdes minutos de televisión. Nos Sí. estamos seguido mirando a referencia de Chapela, pero apenas si nos Ahora xa ofreceron lle ven imaxes deles. Santurchi, xusto diante de Chapela. Aí hai 7 segundos, evidentemente Santurchi ten marxe no campo de regatas. Iso é o que había que evitar, había que salir nunha saída rápida de boia e intentar que Santurchi pudera moverse como quixera. Conseguiu, non por moito, pero conseguiu poñerse diante e agora mesmo Santurchi ten a opción de facer o que queira. Hai que estas regatas de mar, Castro, Orio, Donosti, a verdade é que lle custaron moito a Chapela porque nas tres regatas de mar ocupou a última posición. Sí. En Donosti foi un décima, pero é pola descualificación de Bermeo. E hoxe outra regata, bueno, podemos considerar unha regata de mar, aínda que as condicións son boas. Tens que ter destreza e bueno, lle está costando un pouquinho máis. Se é inexperiencia de Chapela, pois é normal pagala porque é o primer ano, non? Mira, aí temos o plano de Chapela que tenta botarse en riba. Sí, pero é moita diferencia. De Santurchi. Mira, Lekeitio con Donostiarra van man a man. Mesmo segundo e estamos xa no treito final e que quedan 30 segundos, pouco máis para a chegada de Donostiarra. Se pode decidir por décimas, seguramente. Imos ver o tempo que fixo exactamente a traiñeira de Lekeitio, porque vai a ser cuestión de décimas. Lekeitio fixo 20-18-84. Vamos a ver se está por riba ou por debaixo deses 20-18. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 20 minutos e 18 segundos. 18 baixos e Lekeitio 18 altos. 20-18. Por nada, o que dicíamos, por medio segundo. Entra Ondarribia 20-27. 20 minutos e 27 segundos.
Agora xa estaría Ondarroa con 20 minutos e 37 segundos. Ares 20:41. Vamos a ver Ares se mellora o que fixo Santurchi. Sí, mellora o tempo de Santurchi, que fai 20:43. 20:43 para Santurchi, peor que Ares. E entra agora Chapela con 20:50. Ocupando... Non foi última, penúltima. Deixouse ir San Xoán. Sí, no último cacho San Xoán perdeu moitísimo. Non te podes deixar ir en ningún intre. Chapela non vai a sumar un punto, vai a sumar 2 puntos. Iso porque hai que diferencia de tempo, é moi pouquiña. Chapela, bueno, San Xoán fixo 20:53 e o a Chapela tomeille 20:50. Sí. Hai un par de segundos, pero eu creo que foi porque se deixou ir. Sí, no último tramo perdeu moitísimo. Un pouco San Xoán Cocal. Para os galegos, Ares estaría sumando 4 puntos e Chapela estaría sumando 2 puntos. Había 4 de diferenza. Nun principio, se non hai algún sorpresón na quenda de honra, van a sair desta fin de semana con 2 puntos de marxe Chapela sobre Ares. Pero agora teremos tempos oficiais. Agora saberemos como está exactamente a clasificación. Donostiarra, 20:17, acaboulle sacando un segundo a Lekeitio. Mellor tempo agora mesmo Donostiarra despois das dúas primeiras quendas. Hondarribia terceira, Ondarroa cuarta, Ares quinta. Ares de momento garante 4 puntos e Chapela salvou un punto nos últimos 300-400 metros con San Xoán, porque estaba a altura de San Xoán ata ese intre. Eu creo que San Xoán se deixou un pouquiño de máis e ao final dalle a vida de que non está loitando por eses postos de descenso. Vamos a escoitar o patrón de Donostiarra, Arcaiz Díaz. Brancas vai Paparian. Bueno, va, estropale a Chapela. Pensaba que ia falar en... Escoitámolo, pero non entendemos. Non entendemos. Outras veces sí o escoitamos falar en castelán. Bueno, Marcos, primeiras dúas quendas. Ratificamos o nivel altísimo de Lekeitio, sobre todo nos longos de popa. De volta... E Donostiarra conseguiu por pouco, pero bueno, gañou a súa quenda. De momento está gañando a... Gañou ya Lekeitio nos longos de idas, nos longos de vatios. Nos longos de destreza de mar, pois é verdade que Lekeitio foi bastante superior. E, dende logo, parece que a bandeira vai estar nesta quenda de honra, porque as condicións non só eu creo que non empeoraron, senón que melloraron. Pode incluso ser mellores. Sobre todo polo tema da marea. Sí. A marea está prácticamente parada. Quedanlle, para que sexa baixa mar, quedanlle exactamente 13 minutos. Sí. 13 minutos para a marea baixa e agora xa estamos no rango de... Nos últimos minutos prácticamente non se move, non? O que sí, hai que fixarse moito nesas bandeiras, nese vento, a ver se vai a máis. Tampouco non dá esa sensación, durante toda a mañán prácticamente, o mellor un pouquiño menos na quenda femenina, pero no quenda masculina, a sensación no mar de vento parece a mesma. Pode ser o que prexudique un pouquiño as quendas de honra. Aí teñen o realizador da televisión vasca, de TV, como se está fixando moito nese aspecto do vento, que pode ser o que marque. Sí, porque daban a subir, non era moito, tampouco xa é verdade que non daban moita intensidade de vento, pero sí que as bandeirolas un pouquiño máis un pouquiño parece sí que se moven, non? Pois a ver o que acontece nesta quenda de honra, na que van a estar Bermeo, Orio, Guetaria e Ciérvena. Vitoria onte, cunha gran superioridade por parte de Orio. Orio eu creo que vai a buscar seguro o dobrete nesta fin de semana, porque o oitavo posto de Guecho eu creo que non lle gustou nada. Non sentou nada ben. O oitavo, ben é certo que está condicionado polo, bueno, tamén polo tema de vento, pero Orio... Pero o posto está aí, eso non hai que o quite. Afrontaba con moita rabia e con moita carraxe esta fin de semana. Aí víamos a presentación de Bermeo. 5 cambios, nin máis nin menos que da xornada do sábado para o domingo. 2 galegos dentro da traiñeira. Casolas, titular indiscutible na posición de babor 4, e Manu Bernárdez nesa posición de estribor 4. Este é o equipo de Orio, que non podemos nunca ver se hai cambios ou non ata a última hora. Prácticamente vémolo na realización. Repite Zabala, repite o buenense Diego Pérez, e Guiazu non está. Aí está John Lizarralde, que pasa da terceira a cuarta. Ibai González, Salvaño, Aldai, Lizarraldes, repiten Miquel, Aristi. Aí hai un cambio na segunda, e Elorza. Bueno, pois tres modificacións na traiñeira de Orio. Este é o plano de Bermeo.
buscando Bermeo sorprender a Orio. Aí está Orio nese inicio, na posición de 2 de babor, con Diego Pérez. O único remeiro galego que vai nesa traiñeira. E tamén temos moitos remeiros galegos na traiñeira de Ziérbena. Ziérbena que si fai bastantes cambios e que hoxe mete a 2 galegos que non remaron onte, que son Curro e Alejandro Rivas. Queda no banco Manu Gondar e volve a sair, tamén indiscutible na posición de estribor 4, Ismael Montes. De inicio, Orio sae xa a mandar. Sí, está claro que non quere sorpresas, non quere despois nos longos de volta ter a ninguén que lle veña aí tocando a moral e quere, bueno, quere abrir unha fenda neste primeiro longo e intentar vir cómodo no longo en popa, non? Este é o equipo de Guetaria, tamén con 5 cambios, onte reservou titulares. Eu creo, atreveríame a dicir que este é un equipo de clasificatoria. De clasificatoria, como moito un cambio podería ter para esa clasificatoria Guetaria, que mete a Recondo, mete a Miralles, mete a Iker Echave, a Gurucharri e a Unai Echevarría. Mete aí 5 pesos pesados. Aparte que son regatas que lle gustan a Guetaria, son regatas que son un pouco movidas e donde normalmente se desenvolve moi ben. Este é o equipo de Ziérbena. Hoxe troca o marca de estribor, sae Manu Gondar, aí baixa un canteirán, marcando con 2 canteiráns, con Pello e con Marcos González. A segunda é plenamente galega, Ismael Curro e Alejandro Rivas. E tamén, bueno, Julián Villanustre, o de Rianxo, que baixa da quinta á terceira. Aí gañando peso na traiñeira. Xa estamos vendo como Ziérbena está a altura de Orio. Como o que se está quedando descolgado, Carreiro 1, segue o mesmo patrón dese Carreiro 1 e Bermeo. Eso é o patrón que levamos toda a mañán, que neses primeiros metros o Carreiro 1 perdese, teste que desplazar un pouquiño máis que o resto e perdes 2 segundiños fácil xa de inicio. Vamos ver ese duelo Ziérbena-Orio, que foi un duelo enorme a fin de semana pasada en Guecho, gañado por Ziérbena. O final, por cuestións de vento, un foi 7º e outro foi 8º clasificado, pero para Ziérbena, no aspecto moral, estar por diante nunha regata de Orio, entendemos que será tamén un subido. Moi alto, sí. Aguantan de momento Ziérbena e Guetaria, pero Orio xa marcando a súa pauta. Aí o que máis se move Bermeo, que vai totalmente polo Carreiro 2. Orio vai no límite do Carreiro, Guetaria igual, e Ziérbena que vai polo seu Carreiro. Aí está o vento, máis ou menos mantense, Marcos. Sí. 8, 10, 11... Ahora parece que é un pouquiño de máis rizado, pero nada, é moi pouquiña cousa, non é moi notable. Pois imos ver se o vento... A marea parece que non, pero o vento pon en algunha dificultade as traiñeiras da quenda de honra. Non nos puxeron ainda referencias cas outras quendas. A primeira quenda... o máis rápido nesta primeira ceaboga foi Donostiarra, 5:05. Agora temos a comparativa de quendas. Donostiarra estaría a un segundiño de Orio, máis ou menos Donostiarra facendo os tempos de Ziérbena e de Guetaria. El Lequeitio moi pertiño. Sí, el Lequeitio moi pertiño, dende logo. Pero aí xa Orio comeza a marcar o mellor tempo. E Bermeo que perdeu 3 segundiños na salida, pero estás aguantando perfectamente aí a 3 segundos, non? Pasa que queda comprobado, Mondarribia non acabou de facer unha boa regata, Ares tamén lle custou moito. Astillero tampouco, Orio tampouco. Ese Carreiro 1, dende logo, non está a ser nada propicio aquí en Lequeitio. Xa métese segundo, outro máis, Orio, que xa lle leva 2 a Ziérbena e a Guetaria. A ver con que tempo, quedalle máis ou menos un minuto para Ceaboga, a ver con que tempo vira Orio. E a ver como collen, onde se están marcando aquí as diferenzas. Xa vemos como tamén lle mete outro segundo a Donostiarra, pero onde está a ver as diferenzas, Marcos, é no segundo e no cuarto. Sí, é que aí é onde máis diferencias podes marcar, non? E creo que os equipos que se desenvolven ben en popa, aí é onde están realmente marcando o terreno. Aí temos como Orio comeza a marcar diferenzas. Nesta parte final do primeiro longo, xa lle mete unha traiñeira a Guetaria e a Ziérbena, buscando unha nova vitoria, unha nova bandeira. Orio, líder, claro, indiscutible da Liga, busca a Liga Euskolabel por segundo ano consecutivo. E Bermeo que está casi xa a altura de Ziérbena, moi pretiño aí casi no mesmo segundo. Aí está... 5:05 tempo de Donostiarra, xa comeza a facer a manobra Orio, que fixe uns 400 metros finais espectaculares. Tempo de Orio, 5 minutos e 2 segundos. 5:02 para Orio.
Tempo de Guetaria 5.04, tempo de Ciérvena 5.05, tempo de Bermeo 5.08. Comparativa de tempos, Donostiarra estaría a 3 segundos de Orio, El Lequeitio estaría a 4 segundos de Orio. Non me daba a sensación de que Bermeo virara tan tarde. Eu creo que virou aí Un poquinho antes. Mira que casi virou con Ciérvena. Vamos a ver Bermeo, que é un equipo que volve moi ben. Guetaria poniéndose a un segundo. Sí, bueno, sí, Guetaria. Isto danos a dimensión do proxecto de Guetaria, que estamos falando deles como se estar en quenda de honrar un segundo de Orio Non fose fora, nada, sí, fora sí. calquera cousa. Un equipo con canteiráns por un tubo. Sí. Outra vez Guetaria, bueno, pois sacando, onte meteu 8, hoxe saen 2, entraron 2 e 2, sí, segue con 8 canteiráns. Este equipo de Guetaria que agora mesmo é cabeza de regata. Bueno. É que en Popa hoxe Xa dicíamos está que todo aberto. hoxe Guetaria saía co equipo A e hoxe Guetaria busca dar a sorpresa. Outras veces buscou no dende a segunda quenda, hoxe está nese man a man pelexando de ti a ti con Orio. Donostiarra agora mesmo estaría con Ciérvena. En tempos de Ciérvena. Pois saíulle respostón a Orio o equipo de Guetaria. Sí, aquí son as súas condicións. Aquí é onde Guetaria realmente se encontra cómodo. En regatas de vatios, pois sufre moitísimo máis. Non? En ese carreiro número 3, repetimos, este é un proxecto espectacular. O que montou o seu adestrador, John Larrañaga, un proxecto de canteira, un proxecto de futuro. Este ano deu un paso máis, sempre vai dando pasiño a pasiño. Mira como Gorka ahora quere evitar este tipo de sustos, quere distanciarse rápido e agora están aproveitando este último tramo para sacar distancia. ¿No? Pois aí teñen Guetaria, que chegou a estar por diante, agora mesmo a 4 segundos de Orio, pero Guetaria por diante de Ciérvena e de Bermeo. Falta por saber canto mellor estarían facendo que Lequeitio, que a estas alturas estaba por diante da Donostiarra. Sí, estaba antes na referencia de antes, marcaba tempos de Ciérvena Donostiarra, non sei se agora pois seguirá igual, antes eran 4 segundos que levaba Orio, agora son 8, pero sí que é verdade que Lequeitio en todo este longo pois estuvo en tempos parellos de Donostiarra, ¿no? Este é o plano de Bermeo, nunha loita con Ciérvena. Está aí costando un poquinho máis, ven que Guetaria se vai, que Guetaria é un pouco parecido que lle pasaba a Lequeitio fai un par de anos, que en calma era moi vulnerable, e poucos vatios, e sin embargo en regatas de mar era un equipo top. Pois aí temos ese plano que nos amosa a Ciérvena e a Guetaria. Lequeitio a 4 de Orio, Lequeitio que estaría calcando os tempos de Guetaria. Cocal, Lequeitio, pois mira, fixo, estaría Orio facendo os mesmos tempos neste longo de volta que Lequeitio. Repetimos, este segundo longo de Lequeitio foi de escándalo, eses 4.48. Darlle ese valor, eses 4.48, porque non é fácil conseguir un longo de volta con ese tempo en este campo. Sí, señor, quitamos o sombreiro con Lequeitio, con eses 20 minutos e 18 segundos que fixo ao final. Pois na categoría femenina houbo récord do campo, na categoría masculina non vai haber récord do campo, que aquí o marcou Santurchi no ano 2019 con 19 minutos e 39 segundos. O ano pasado a vitoria foi para Ciérvena. Dende a segunda quenda. Dende a segunda quenda. Gañar aquí o ano pasado Ciérvena. Este ano todo apunta a que a bandeira vai ir para Orio, que xa comeza a marcar 6 segundos. Xa vemos a Bermeo, 2 por diante de Ciérvena. Sí. Bermeo, é que Bermeo en Popa tamén é un equipo que se move moi ben. Dende logo, creo que o gran secreto de Bermeo agora a última hora foi o fichaxe do patrón. Creo que Zurinaga doulle outro carisma a ese equipo e os demostrou na regata que quedou descalificado en San Sebastián. Mira Lequeitio, mira Lequeitio que estaría a altura de Orio. E Donostiarra que estaría tamén aí. Non sei se ese GPS marcaba ben, porque entre Lequeitio e Donostiarra, bueno, sí, había 5 segundos na virada. O tempo de Lequeitio foran 9.54. O tempo de Lequeitio 9.54. Vamos a ver o tempo que fai Orio, 9 minutos e 52 segundos. 9.52 acaba de facer Orio, longo de 4.50. E ollo que estes todos se pasan bastante,
Estamos falando de que máis 9 Guetaria a 7 segundos de Lekeitio. 10-0 Guetaria, 10-0-2 Bermeo e o tempo de Ciervena que se vai ata a sétima posición na comparativa de tempos é de 10 minutos e 6 segundos. Agora mesmo Ares, por exemplo, estaría a 1 segundo só de Ciervena. Sí, bueno, Cuidado, Marcos. É difícil que poda quedar por detrás, pero si é capaz de meter a Ciervena por detrás, sería un segundiño máis que lle recrutaría a Chapela. Aquí neste longo Donostiarra sacoulle 6 segundos a Lekeitio. Que tempo de volta temos aí de Orio? 4.50, non? 4.50. Dous peor que Lekeitio. Ollo, 2 peor acaba de facer Orio, que fixo un tempazo. Un tempazo. Comparado co resto de equipos, fixo un tempazo. Con eses 4.50, pero non chega aos 4.48 de Lekeitio no segundo longo. Por exemplo, Bermeo, que tamén fixo un bo longo de volta, fixo 4.54. Ciervena fixo 5.01. Guetaria fixo 4.57. Vamos, é que ningún se aproxima aos 4.48 de Lekeitio. Aí temos máis Orio, que está dando un recital, porque está aí sacando 8 segundos a Guetaria, 11 a Bermeo, 13 a Ciervena, e ainda así, en tempos de ida, sí que lle gañaría a Lekeitio, pero en tempos de volta non. Que pasa? Ollo con Donostiarra, Ollo con Donostiarra, que pode estar aí pretiño, pode sacar un segundo posto ou. Veremos como sae Donostiarra desta regata. De momento Donostiarra mantense no mar. Pero, fíxense, xa hai aí 5 segundos. 5 segundos de Orio sobre Donostiarra. Hai menos de Orio sobre Lekeitio. Pero é que Lekeitio aquí evidentemente perde segundos. Estamos vendo como Orio é cabeza de regata, pero a loita de Orio non é contra os da súa quenda, senón que contra un equipo da primeira quenda e contra un equipo da segunda quenda. Aquí estará dicindo Donostiarra que veña un refacho que suba a 13-14 km por hora. Tampouco en ese aspecto a previsión non se cumpleu moito, non? Dicía que ia máis, agora mesmo é o momento da baixamar. Están aí no cambio, sí. 13 e 31 minutos. Bueno, veremos... Marea parada por completo. Sí, se isto non modifica tamén os comportamentos no último longo. Pouco pode variar. Vamos a ver, Orio, dende logo, ten a súa quenda dominada e o perigo teno dende a segunda quenda. Sí, o que pasa é que ten referencia en todo momento e por eso está apretando o que está apretando. Se ao mellor noutro tipo de regata que aos da segunda quenda lle levaran moito máis distancia, con 9 segundos, con respecto ao segundo, podía ir super relaxado. Aquí está, con 5 sobre Donostiarra. Temos que poñer en valor a gran regata que fixo Donostiarra e o gran terceiro longo que fixo Donostiarra, que non nos esquezamos que lle meteu nese longo 7 segundos a Lekeitio. Foi onde marcou esa diferencia para poder gañar a quenda. Vamos a ver o tempo que fai Orio, porque nin moito menos ten a bandeira sentenciada, Ten a quenda prácticamente gañada, pero a bandeira de momento non a ten. E de aí esa diferencia que está marcando cos resto de equipos. Llevan apretando polo pinganillo, que ten moi pertiño Donostiarra, e claro, queda o último longo en popa, saben que Donostiarra foi un barco rápido, e ese medo non hai que ño quite, non? Os 3 equipos que gañaron a quenda, ou que van gañar a quenda, os 3 foron polo carreiro 2. Marcos, Lekeitio na primeira, Donostiarra na segunda, Orio na terceira. O un, está claro que eu creo que hoxe non o quería ninguén. Está claro que na segunda e na terceira quenda son os favoritos para gañar a quenda, tanto Donostiarra na segunda como Orio na terceira, xa non tanto Lekeitio na primeira quenda. Sí, dende logo aí o favorito en termos de puntuación era Ondarro. Pasa que Lekeitio fixo unha regata espectacular. En popa saleuse. E que hoxe Lekeitio pode asinar un terceiro, un cuarto posto perfectamente. Aí temos Donostiarra recuperalle outro segundo a Orio. E se dera o factor a favor do vento, non gañar a regata. Bueno, podía haber gañado a regata se fora paulatinamente o vento a máis, podía haber gañado a bandeira. Donostiarra está facendo primeiro e terceiro longo mellores que Orio. Sí. Primeiro e terceiro longo mellores que Orio. Mira, 2 segundiños agora. Onde perdeu Donostiarra? No segundo. Perdeu 5 segundos con Orio. Se tivese o longo de volta que fixo Lekeitio, agora mesmo estaríamos falando de outra cousa. E Donostiarra no último longo tampouco fixo mal, 4.53. Pero son, bueno,
Son... Lequeito fixo 4,52, non? Lequeito 4,52. Orio no segundo fixo 4,50. A ver o que é capaz de facer Orio. Pero pode estar a vitoria nun auténtico pano. Sempre nos gusta estas vitorias de outra quenda. Esta emoción, sí, sí. Acaba un aburrimento ver un Orio, por ejemplo, que estuviera disputando a bandeira nesta quenda que estaba asoballando, non? 15-24, un segundo mellor Orio. 15-24, un segundo mellor que Donostiarra. Entra agora Guetaria, 15-31. Peor que Lequeitio. Entrou Ziérbena, 15-34. E agora entra Bermeo, mira o que perdeu. Mira o que perdeu Bermeo neste longo. Que virou diante de Ziérbena. Que fixo 15 minutos e 40 segundos e vaise a sétima posición, mesmo tempo de Bermeo que Ares. Pois Bermeo e Ares foron polo mesmo carreiro. Sí, sí. Pois imos a loco último longo, a ver se hai regata. Estamos vendo Ziérbena botándose en riba de Guetaria. Orio tirándose descaradamente do 2-1. A ver se hai regata entre Orio e Donostiarra. A ver o que pasa aí entre Guetaria e Ziérbena, porque vai a cortar a trayectoria, Mira. E vai haber problemas, Non rectificou ahora Ziérbena, pero iba directo, Bueno, o que sí, espectacular o terceiro longo tamén de Ziérbena. Espectacular o terceiro longo de Ziérbena, que deixou atrás a Bermeo e ponse a altura de Guetaria. Que Bermeo perde moitísimo, 10 segundos agora mesmo. Vamos a ver Orio como afronta. Mira, Orio aí está en riba da onda. E que Orio, vamos, de momento 12 metros é unha distancia prudencial. Estuveron máis pretiño. Pasa que están os dous fora de carreiro, porque Guetaria xa saiu do 3-2 e Ziérbena veuse do 4 prácticamente no límite do 2. Se Guetaria quere recuperar o seu carreiro, teñe que deixar. Sí. Vamos a ver o que sí conseguiu Ziérbena poñerse por diante de Guetaria. Vai a loita Ziérbena Guetaria pola segunda posición da quenda, pero igual ser segundo nesta quenda quere dicir ser cuarto final. Mira, aí Orio xa está mandando Orio. Xa está metendo 7 segundos con Donostiarra. Van apretando, Ainda lle queda moito cacho para chegar á meta e van apretando a tope. Bueno, pero é un equipo que ten potencial para isto e para moito máis. No perdones, Marcel. Che, non perdones, non van a perdonar porque levan a rabia do demo. Saben que a bandeira pode quitarlle a un equipo doutra quenda. Non quere perdoar Orio, que busca unha nova vitoria esta temporada. Facer outra fin de semana perfecta, o igual que fixera en Galicia, e como se lles escapou a pasada fin de semana. Pero bueno, ollo que pode sacar un tercer posto o Lequeitio, Sí, sí. Todo indica que se vai a plantar terceiro na regata da casa. Vai a estar aí o terceiro, o cuarto e o quinto nun suspiro. Bueno, xa o segundo e o terceiro estivo está nun suspiro. Un segundo. Porque aí Donostiarra, Lequeitio, Guetaria e Ziérbena vanse mover nunha marxe moi estreita. Entra Orio nos últimos 500 metros de regata. Está pugna ahora Guetaria Ziérbena, que vai aí... Está o Xuidemar cambiando o rumbo de Ziérbena, que se botou en riba de Guetaria. E ese bote pode quitar algunha onda, Marcos? Un bote dos suíces? Bueno, algo che pode prejudicar, pero non moito. Este tipo de onda é unha onda moi larga que non é fácil de cortar. Segue Ziérbena por diante de Guetaria. Vaya remonta espectacular de Ziérbena. E o que pasa é cando levas o xuiz detrás perdes moito a concentración, non? Entonces aí o equipo que máis sea capaz de aguantar a concentración dentro do bote é o que ten o mellor resultado. Mira, distancia entre padas 8 metros, chegou a ver. Fixes este plano fermoso que hai. As embarcacións volvendo ca última quenda. A ver a comparativa entre quendas, 7 segundos. Hai 7 segundos de Orio sobre Donostiarra. Vai levar a bandeira Orio, vai a ser segunda Donostiarra, ollo, vai a ser terceira Lequeitio. Bueno, ainda que Guetaria e Ziérbena están apertando moito.
Guetaria e Ciervena están apertando moito. Iba Ciervena foi un pouquiño diante, agora parece que colleu un pouquiño cabeza Guetaria. Están aí, o que entre na onda é o que vai a ter esa ventaxe. O que está claro é que vai a gañar Orio cun tempo máis ou menos de 20 minutos e 10 segundos, porque leva esa dinámica o equipo de Orio. E Bermeo que non foi capaz de facer nada, No. O último longo quedou totalmente no terceiro, o sea, a primeira parte da regata fixo moi ben, pero o terceiro e cuarto longo quedou defenestrado. Dúbida. Aí dixo un taco. Sí, bueno. Aramberri imos yo perdoar, porque acaban de conseguir a victoria. 20 minutos e 11 segundos. 20-11, non por moito, pero acaba de conseguir a victoria Orio. Mira, ao final vai ser... Ciervena por diante, pero Ciervena segunda na quenda, cuarta ao final. E Guetaria, terceira na quenda, quinta ao final. Está protestando aí Unax porque... Mira, hai pique. Sí, porque... Hai pique aí ao final. Mira, ahora están en riba unha de outra, non? E vamos a ver o tempo, 20-37. Entraron cas palas casi en riba, non sei a distancia que habería entre unha e outra, pero entraron moi pretiño. 20-37 o tempo de Bermeo, 20-21 o tempo de Ciervena, 20-22 o tempo de Guetaria. Eu creo que se non hai sanción ou se non houve advertencia do xuiz de mar, aí xa non hai posibilidade para reclamación. Pero mira, vaya pique, Guetaria-Ciervena. Aí están falando co xuiz de mar. Está falando... A verdade é que hai criterios moi dispares. Hai veces que che obligan a rectificar con moita distancia e outras veces con unha distancia, e sobre todo en regatas con mar, que con mar tes que intentar anticiparte a que estean moi cerca, porque pode haber un barco que se cruce, un barco que teña unha maniobra, o sea, que colle unha ola e vai un poquinho máis rápido, e hai veces que che mandan rectificar ou che dá unha advertencia con moito marxen, e outras veces que non che avisan nin pa Dios. Estamos agardando polos tempos oficiais, pero victoria de Orio, segunda dende a segunda quenda Donostiarra, terceira dende a primeira quenda Lequeitio. Carreiros douses da primeira, segunda, sí. e terceira quenda, primeiro, segundo e terceiro. Despois, a ver, a chegada dende o barco do xuiz de mar. Mira. Ora manda a Guetaria. Aí houve toque, Aí houve toque, sí. Aí houve toque e o que estaba é modificando a trayectoria de Guetaria. A realización non nos marcou nada. Ora non entendo por que estaba modificando a trayectoria de Guetaria. Veremos se hai sanción. De feito, aí ao final houve choque entre as traiñeiras. Pois veremos se hai sanción, porque... Entraron polo 1. Entraron polo carreiro 1. Bueno, alleos a esta pelexa en Orio, pero aí pode haber... Sino que si tocaron aí ten que haber sanción, e teóricamente ten que ser unha descualificación. Xa, pero ti a quen sancionas? Están os dous fora do seu carreiro, o xuiz de mar primeiro mandou a Ciervena, despois a Guetaria. A ver, lóxicamente hai os dous fora de carreiro debían de maniobrar os dous, pero un pa un lado outro pa outro. Outra cousa é que lle mandara a rectificar a unha máis a outro. Dentro, a imaxe dentro da traiñeira de Guetaria. Aí buscou, creo que buscou Guetaria un pouquiño o toque, non? Iba adiante. Sí, aí hai claramente toque antes de que pasen a liña. Sí, pero claramente estuvieron alternando as palas un bocacho. Bueno, pois xa agora... se vía, a nosa realización dounos a entrada e xa se vía que viñan moi pegadas. Agora os xuíces teñen unha pataca quente, que é saber se hai sanción, o primeiro, de canto é a sanción, se é que hai sanción. Bandeirola parece que non sacou, pero bueno, se hai toque de palas, outra cousa que non tocaron. Incluso só houbo bandeira branca. Sí. Non chegou nin a sacar a bandeira azul. É que o que che digo, moitas veces son moi lais, ahora depende con que equipos, e outros con que se aproximen a menos de 12 metros, xa están sacando advertencia. Bueno, eu creo que se hai sanción, outro equipo, o equipo que se xa sancionado, pode recurrir. Bueno, igual ten... complicado, a ver o que fan. Igual ten, ou igual deciden ir polo carreiro do medio e di... Ningún dos dous. Ningún dos dous. Imos ver se xa sacaron os tempos oficiais. Sí, xa sacaron tempos oficiais. E non pasa nada. De momento non pasou nada. Quería ver unha galega aí no medio.
Gañadora Orio, 20 minutos e 10 segundos. Donostiarra, 7 segundos. Lekeitio a 8. Regatón de Lekeitio. Sí, Repetimos. sin duda. En popa espectacular. Foi o mellor, de feito foi o mellor. Sí. O mellor orlongo máis rápido foi o segundo de Lekeitio. Ciervena, cuarta, Guetaria, quinta. Pendentes de reclamación, houbo menos de 2 segundos entre estas dúas traiñeiras que nos últimos 50 metros chocaron as pás. Sí, eu non sei se realmente chegaron a tocar, pero intercalaron as palas seguro. Iban intercalando. Sí, sí. Bermeo séptima, tamén é unha lectura moi negativa para Bermeo por ese carreiro número 1. Unha segunda parte de regata malísima, así como a primeira foi capaz e ao fin e ao cabo pois tiña que haber plantexado a segunda parte de regata da mesma maneira. E despois Ares, novena clasificada, Chapela, 11ª clasificada. Fíxate a igualdade que houbo do primeiro ao último, Marcos, Sí, sí. 43 segundos. Non é, aparte, non é moita diferenza. que pasa? Eu creo que 43 segundos en estas condicións normalmente en regatas de mar suele haber máis diferencia que en regatas de calma, non? E na clasificación xeral, pois outra vez os dous galegos seguen na lea. Ares vaise manter nesa última posición, pero recupéralle 2 puntos a Chapela. E le 33 Chapela, quitarra 31 Ares. que se pon oitavo con unha diferencia de 8 puntos por riba de Santurce. Lequitarra, Ollo, que era un equipo que estaba pelexando aí, que segunda quenda de honra. ten salvación matemática. Prácticamente ten a salvación no peto despois desta regata e vai a quedar na segunda quenda. Sí, seguramente, porque ao fin e ao cabo son moitos puntos que lle leva O que baixa é San Xoán, que agora mesmo foi superado incluso por Santurchi. E San Xoán agora mesmo é o equipo que está máis preto dos galegos. Creo que falábamos con estes últimos resultados, está na zona que lle corresponde. Dende logo, que sería de San Xoán se nas primeiras xornadas estivese tendo o rendemento que ten agora mesmo? Seguramente estaría pugnando cos galegos por non descender. Pasa que ese xa son os contos da leiteira. Igual San Xoán, o conseguir eses resultados ao principio, agora está... Bueno, relaxado. Está un pouco a máis estas alturas relaxado. Está relaxado. Non creo que haxa ninguén. O único en Darba e hoxe xa se lle botou en riba Lekeitio bastante, recortoulle bastantes puntos. Este é o paseo. Non podemos falar de paseo triunfal de Orio porque seguro que os estaban presionando polo pinganillo que acabaron con rabia. Donostiarra estaba moi preto. Acabaron con rabia como a quen, pois levamos aí moi xustos toda a regata e agora vamos a acabar con unha distancia suficiente, non? Sabes que esta é a primeira regata que gaña Orio en Liga ACT neste campo de regatas de Lekeitio? O sea, un dato curioso, A primeira vez na historia en ACT que Orio gaña aquí neste campo de regatas. Evidentemente non é a súa primeira vitoria porque lembrarás aquel ano 2012 que coincidiran os dous equipos en ARC e aquel ano non é que gañara neste campo de regatas, é que gañou en todos os campos de regatas Orio. Pero en ACT nunca conseguira gañar Orio esta regata. Pois é curioso, O ano pasado gañara Ciervena, os dous anteriores Bermeo, Hondarribia no 22, Santurchi, que ten o récord do campo de regatas, gañara en 2019, 2021 e Hondarribia no 20 e no 22. Pero Orio nunca conseguira gañar neste campo de regatas e seguro que era unha conta pendente que tiñan dentro do club. Sí, está claro que van a querer batir todos os récords e teñen un equipo e un momento para poder facelo. Aí temos a clasificación da regata coa vitoria colleitada por Orio. Estaba mirando... Mira, que o mellor resultado conseguiran 2 segundos postos aquí nesta regata en Lekeitio. Pero non é que sexa un campo de regatas onde haxa un equipo que manteña a súa lei. É un campo de regatas moi dispar nos resultados. Además, depende despois das condicións que se dean ese día, é un campo que pode ser moito máis injusto ainda. Aí temos o mellor patrón da Liga, Joseba Amunarriz, de Hondarribia. Aplauso para Joseba Amunarriz, 47 anos, un gran veterano que está capitaneando esta traiñeira de Hondarribia. O patrón máis veterano da Liga. Máis veterano en anos de Liga. No, en regatas. En regatas, sí, hombre. É que en regatas. É que os números de Joseba Amunarriz eu creo que son inigualables, xa na historia. Aínda que se xubile a vindeira temporada. Estuvo todas as temporadas de ACT. Dende o ano 2003 ininterrumpidamente e como moito perdoando unha.
Algúnha Dúas. boda, a mellor o nacemento de algún fillo, non? E aí temos a outro auténtico clásico, outro crack, outra superestrela dentro do mundo do remo, como é Gorka Aranberri, que vai a levar unha bandeira que, repetimos, Orio nunca gañara na historia da Liga Euskolabel. Mais líder aínda Orio, bueno, tivemos, eu creo que foi unha regata sí, bonita. A mí gustoume porque ao fin e ao cabo ata o último medio longo estaba a cousa aberta. Xa víamos que Orio se estaba paseando na quenda, pero había ese pinganillo que o estaba presionando, que había outro equipo de segunda quenda que estaba moi pertiño deles. E mira, gústame esa igualdade que hai entre o segundo e o sexto posto, entre Ciervena, Bermeo, Guetaria, Hondarribia e Donostiarra. Calquera lle pode gañar a calquera. Está claro. Son equipos moi parellos e equipos dun nivel moi alto. E o que lles dicíamos, pelexa por evitar o descenso. Onte Chapela sumou moitos puntos, o Xeares recuperou unha parte deses puntos que perdeu. Puntiños. Pero parece que vai a ser a dinámica, unha dinámica na que Casi seguro que vai estar entre galegos evitar esa praza de descenso directo. descenso directo e play-outs. Repetimos, hai un equipo que ten unha trayectoria descendente, San Xoán, pero a marxe é de 12 puntos. Conseguiu demasiados puntos no inicio de temporada. E esta é a imaxe que vimos a despedir, agradecendo como sempre a Marcos que estivera nos nosos micrófonos. Gracias a vos. E a vindeira fin de semana haberá máis e mellor remo. Ollo, 2 campos de regatas abonados ás sorpresas. Estaremos en Ondarro o sábado e en Hondarribia o domingo. Que teñan unha moi feliz semana.